Pois moi emocionada e nerviosa, claro. Sí, dá pena, claro, dá pena, pero a medida que van pasando os días tamén vexo, non? Que creo que é moi saudável fechar etapas, ou por lo menos poñer un punto seguido. E no meu caso teño que centrarme noutra cousa. Bueno, Marcos está en Rotterdam vivindo desde fai un ano e vai para 2 ou 3, e eu estou traballando coa miña pequena que tiven fai un ano e se nos complicaron as cousas e que ten parálisis cerebral. Entón estamos, tanto o seu pai, que é músico, como eu, pois, bueno, centrándonos en ela, no que significa e no que está significando a música para ela, que é casi un milagro todo o que fai a través da música, e agora mesmo é no que vou estar durante uns anos. Eu sabía do poder da música polo meu oficio, pero nunca puiden imaginar que chegara a ser tan potente. Podería estar falando disto de alguna conferencia. Claro, nos comezamos, tuvemos 13 anos de vida musical entre os 4, 2 discos, que é pouco, non? En definitiva, pero todos os discos de Marful tiveron unha entidade moi achegada ao contexto social que vivíamos, non? É un pouco, sempre foi o traslado real, sin marketing, das nosas vidas. Unha composición libre de facer os 4 que nos dera a gana para crear estes 2 discos, 2 fillos, 2 universos, non? Entón, digamos que daquela, cando comezamos, pois abrimos determinadas anelas, pois un interés pola música de baile dos salóns de baile, cando as orquestas e as orquestinas tiñan unha certa elegancia, traballaban os arranxos e era outro mundo diferente ao das orquestas de agora. Abrimos, pois, outros camiños de interés, unha maneira diferente tamén de facer as letras neste país, unha maneira diferente de facer os arranxos, eu creo, a mí o que me queda, non, é que deixamos para outra xeración pois ideas e pequenas xoias que vai collendo quen lle interesa e quen quere, non? Eu creo que é o que realmente deberá facer toda a persoa, deixar algún pozo para que alguén o recolle e o faga de outra maneira. Moitísimas anécdotas, unha cantidad inmensa de aprendizaxe e novas luces para eu logo facer outra cousa, porque, sabes, non lembro non facer outra cousa que música desde que era pequena. Creo que solamente 2 anos traballei de outra historia. Entón levo toda a vida vivindo, comendo e vivindo 360 grados en torno á música, no escenario, detrás do escenario, na parte técnica, na parte de produción, e fun coñecendo todo o negocio e as cousas boas e malas. Si, vai ser máis íntimo porque ali ensayamos durante moito tempo, vivimos durante moito tempo os 4, e creo que a cidade na que debemos facer ese pequeno concerto íntimo para quen queira. A ver, Marcos en Rotterdam está nun centro de flamenco a un nivel espectacular, el sigue cos seus proxectos musicales, Pablo tamén, e Pedro tamén, sempre tiveron diferentes formatos e outras concepcións, non? Os 4 nos xuntan a Marful, non? Eles van a seguir dentro da música no escenario e Pedro, sobre todo, tamén fai produción de discos ca outra xente, non? É produtor, e eu seguirei neste plano máis de saúde durante un tempo. Si, eu fai 15 anos que non toco en Lugo nesta praza. Si, a última vez que toquei foi con Chouteira e logo acompañando a Cempés. E para mí é moi importante tocar aquí porque eu nací aquí, na Milagrosa.
fai, pois eso, 42 anos. E a miña nena tamén naceu aquí. E entón, pois bueno, que me chega de verdad tocar en Lugo.